día Cristo, 20 de xullo, e imos con patrimonio material e inmaterial, patrimonio cultural, material e inmaterial. Dentro do inmaterial falo despois do monte, un pouquinho rapidamente do que é a toponimia, que parte integrante e característica da nosa cultura, e do patrimonio material imos falar de arte rupestre, das laxas gravadas que hai nos nosos montes hai uns 4.000 anos. Ir polo monte, un espazo natural, e resulta que hai zonas determinadas, están bastante estudadas, e hai que prospectar máis e parcerar máis, hai pedras con o que se chama ahora, con grafías, o sea, hai motivos. Natalia, non está, non se podría por todo onde está, non? Para que corra un pouco de aire, digo pola xénera. Hai pedras que están gravadas con determinados motivos que supoñemos, por motivos que non vamos a explicar agora, que será hora de explicar, que cronolóxicamente que levan aí gravados uns 4.000 anos. Uns levan máis tempo, estamos seguros, e outros levan menos tempo, estamos máis seguros aínda, porque son motivos que cristianizadores das pedras son cruces que levan aí censos ou mil e algo de anos. Iso que chamamos petroglifos, dividímoslo en dos grandes grupos polo tipo de motivos que hai gravados. A un grande grupo chamámoslle grupo xeométrico ou figurado, ou abstrato. Son figuras que si recoñecemos, miramos que é unha figura xeométrica, pero non sabemos que mensaxe nos querían transmitir coela. Seguro que tiñan un código de mensaxes definido, estruturado, coñecido pola comunidade que grabou, como isto que está aquí. Toda esta cantidad de buracos, que son uns 300, que chamamos oviñas, cazoletas en castelán ou fosete en francés, está grabado pola man do home, non é unha erosión natural. Gravar isto nun momento no que os metais era moi escaso, levou horas ou centros de horas de traballo. Está grabado con algún pensamento que apoia isto, que a 4.000 anos de distancia non deixaron esta feta que hai aquí, non deixaron o folleto explicativo e non sabemos que significa. Seguro que significaba algo, escápasenos, seguramente non o daremos interpretado nunca. Esta figura máis sinxela que hai, como facer un punto en un papel, fai no neno pequeno, unha nena, fai no calquera, non? Ou este outro motivo que é o monte de Tom, a mitad catedral, o sitio chamase as portaxes, o alto e a bandeira, pero o monte xenericamente é o monte de Tom, é a maior combinación de círculos concéntricos que hai no mundo, un petroglifo fora de serie, ten, imos mirar despois do monte, ten 2,5 metros de diámetro, miraredes que profundidade, que anchura na grabación dos motivos, e volven a ser, se outro eran buraquiños hemiesféricos, redondos, isto volven a ser figuras circulares, outra vez motivo redondo, un dentro do outro, punto, un centro común que se chamamos combinacións circulares ou círculos concéntricos. Iso que hai aí, mirad máis de aí, non? Iso que hai aí que parece a primeira vista, parece tamén unha combinación circular. Se poñemos o dedo no medio, poñemos o dedo aquí, se poñemos o dedo no medio, miraredes que acabamos aquí, é unha espiral. Non son moi abundantes, si que as hai aquí, sobre todo en Santa Trega Ainas, esta está no Rosal, na xudadía de Marzán, e volve a ser outra forma curva, non? Irades Camiña, Santa Trega, o Alto do Torroso, a Camisalva, isto está subindo do mar para o Rosal, está a esquerda, se chama o Kiko. Aquí vou a ver vos petroglifos, e todo isto está instalado de petroglifos, sobre todo de muiños naviculares, que acordáis despois que falemos no monte disto. Isto que mirades aquí é unha barra de 1 metro, cada cor disto son 10 centímetros, para que teñades un referente. Isto está abaixo na foto anterior, e isto que volve a aparecer unha espiral, unha combinación circular, é unha figura moi escasa en Galicia, en todo o mundo, moi difícil de executar, que é un labirinto. Mirades que aquí non cerra así, senón que entra. É un labirinto de 9 voltas, chamase normalmente, que contadas, pero o seguinte está máis claro. Se o anterior está prácticamente no sur da Serra da Groba,
Este está en Marín, este dos máis famosos, dos petroglifos máis publicados e republicados do mundo. Mirades que é un laberinto tamén. É unha figura que se estende por todo o Mediterráneo, unha figura que está aquí 3-4 sitios desperdiciados, non se dai só, mira que figura. É unha figura que hai en moedas de Grecia, en tumbas etruscas, que están ben datadas, e pensamos que por estar ao lado de combinacións circulares do resto dos motivos normais da nosa arte rupestre, que decimos que ten 4.000 anos, tamén os nosos laberintos terán 4.000 anos. Coñécense 8, hai uns meses coñécense 6, ora descubriu Manolo Ledo, máis Ángel de Prado, descubriron 2 máis en Sabaxans, en Mondarín, no maior petroglifo de Galicia, chamase Pez de Muro, un petroglifo enorme. Estábamos falando a propósito de formas curvas, coviñas, combinacións circulares, espirais e labirintos. Pero claro, isto que está mirando aí é así de mentalidade alemana, cuadriculada, mirada, non? É como un tablero de xadrez ou de xogar as damas. Os primeiros apareceron nos anos 80 no sur da Ría de Vigo, nos montes de Coruxo, sobre todo nos montes de Bayona nos descubrimos uns 40 sitios con reticulados destes, e publicaronse porque daban a impresión nun primeiro momento de que eran tabuleros de xogo, nun sitio alto, nunha laxe horizontal, plana, pero aí para atrás. Pero neste caso, este está en Cotobade. Todos estes reticulados están ao sur da Ría de Vigo. Están na zona de Camiña, está outro na Peneda Xerez, no Penedo do Encanto, na aldea de Parada, e a concentración, o núcleo, está aquí na Serra da Groba. Bariña, Belesar, Sabarís, Bougás, están a maioría deles, uns 40 e tantos sitios, algún incluso con 7 reticulados destes. Que pasa con este, con outro que hai en Bougás, que está na cara vertical dunha pedra, ou as fichas eran con imán, ou senón que eran todas. Que quero dicir con isto? Que non son reticulados feitos como tabuleiros de xogo. É un motivo máis da nosa arte rupestre, é un motivo abstracto que non sabemos que significa, pero este tipo de motivo aparecen en vasos decorados da zona de Lisboa, onde hai 1000 e pico de anos. Bueno, unha sociedade bastante avanzada que había ali, que vivían da metalurgia, na desembocadura do Tejo e do Sado, aparece por ali. Este é un motivo máis. Que pasa? Que toda a nosa arte rupestre nos últimos 100 anos, das publicacións que había, eran figuras circulares, e iso a partir dos anos 80 rompe con esa armonía circular e introducimos un motivo reticulado que se dá nunha zona concreta, que é o sur da Ría de Vigo, que é o norte de Portugal, Camiña, o Xerez, e que por o momento non hai no resto de Galicia. Hai esta excepción en Cotobade, en riba do río Lérez, un sitio espectacular, só un da costa, porque Viña da Cucha é este sitio, ao lado hai un cerro. Bueno, podedes a mirar que les circulares, temos que publicar, inédito, está en Mondariz, mirades unha liña con 22 voltas, un motivo interesante, bueno, que aparece nas cámaras funerarias, pero bueno, pasa. O primeiro gran grupo que acabamos de mirar e de rematar rapidamente, figuras abstractas ou xeométricas, non sabemos o seu significado. Hai agora xente que quer relacionar coa arqueoastronomía, bueno, en páxinas interesantes, se queredes entrar nunha de Galobar, poñedes Galobar e aparece a página web e poñenlle un pau a certa hora do día, depende do seu solsticio, esa liña, esa sombra que provoca o pau vai do centro a centro de combinacións circulares. É un tema que habería que estudar para que entender a arqueoastronomía, entender a arte rupestre, e por aí o mellor vamos tiros. É unha posibilidade teórica que hai, pero non o sabemos. E despois, o outro gran grupo, chamámoslle arte naturalista ou figurada. Aquí sí, que as figuras que se atopan representadas e gravadas na superficie da pedra, identificámola con algún motivo real. O actual, que existe hoxe, unha espada enorme, dixe que isto tiña un metro. Isto daqui a empuñadura que aquí abaixo ten 2,30 metros. Aquí temos unha visita para que é o 8 de agosto, hai unha visita aquí de noite tamén, chamase a Pedra das Procesións Aguadadas, está en Vincios, o punto de encontro será todo mal. Pero bueno, que quiera saber disso, entrade na página do Instituto dos Miñoranos, hinchade xeiras, ou senón, hai papelillos aí para que quera ver esta visita. Programas, si queredes. En arte figurada naturalista, aquí non identificamos un motivo real que existe hoxe, ou existiu, cando se grabou, hai 3.000 e pico, 4.000 anos,
Que pasa? Que a maioría destas figuras están, isto é importante, nunha laxe ou completamente vertical ou moi inclinada, e os motivos que se gravan, que se representan, son armas, pero non armas como ferramentas de traballo para traballar a madeira que os había, para traballar o campo, máis ou menos remotas iniciais, pero sí, que as había, armas, escenas de equitación, armas altamente ofensivas, alabardas, puñais, espadas, escudos, escenas de equitación como demostración de que o home domina a natureza, domina o cabalo, e despois escenas de caza, que é o que lle imos dedicar agora 20-25 minutos antes de marcharnos para o monte. Imos empezar polas máis simples. Que pasa? Lévanse publicado, lévase dito que hai unha dúcia e media de escenas de caza en Galicia. A pouco que falamos unha visita polos 2000 petrolíferos que aproximadamente se coñecen en Galicia, tanto do bibliográfico como unha visita visual, tiramos que hai, polo menos levamos localizadas e contabilizadas unhas 36 escenas de caza. Que pedimos para clasificar como escena de caza? Que haxa un animal e que teña signos de que está cazado. Non son signos a veces moi evidentes, pero mirades que ten unha especie de lanzas, flechas, azagallas no lombo do animal para significar que está cazado. Pero bueno, así desta maneira temos ata 36 escenas. Esta é a máis simple de todas, está en Ponte Caldelas. Mirades que está o animal cunha cornamenta extraordinaria e figuras abstratas ao redor, hasta gravadas con pouca gana, unha coviña, outra coviña, liñas non moi gravadas, ben determinadas, sin moita creza no que estaban facendo. E que pasa? Que menos no caso de Baiona, que non temos claro, as outras 35 escenas sempre é caza do cervo. Por que é importante isto? Porque se a nosa arte rupestre fose unha especie de foto da realidade, de querer deixar inmortalizada unha escena da vida diaria, pasa no norte de Italia, hai unha arte extraordinaria gravada, se tedes tempo, ganas e cartos, na zona de Val Camonica, o norte de Bérgamo, o este de Turín, de Milano, de Turín, hai unha zona ali espectacular, con centros de petrolíferos, e si, hai mulleres, aparentemente son mulleres tecendo nun tear, hai representación de mulleres parindo, de peixes, de nenos xogando, esa é a vida diaria, pero no noso caso é sempre a caza dun cervo cunha cornamenta extraordinaria, querse significar que non queren cazar unha femia empreñada, unha cría, un macho vello, senón que é un cervo, vamos a supoñer que isto é unha greta da pedra, o sea que de verdade isto é un cervo marcado sexualmente para darlle máis forza, unha cornamenta extraordinaria. Non está claro que estea casado, poñémolo aquí, se está no Coutinho tamén, en Ponte Caldelas, é un cervo macho extraordinario de tamaño. Mirade que non ten o pescozo agachado como se estivera pastando. Imos comprobar en varios sitios que o pescozo está erguido, está así. O cervo está gritando, está berrando, está berrando de dor porque está sendo cazado e vencido polo home. Que esta é a mensaxe que se quer transmitir. Se quixeran tirar unha foto de caza, pois gravarían pescando un peixe, ou unha lamprea tendo un miño, ou matando un cuello. Non, é sempre cervos, machos, de cornamento impresionante. Chega a ver un cervo, vou mirar agora, que está en Ponte Caldelas, íbamos a facer unha visita esta sin determinar a data, que ten 2,65 metros de envergadura, e va para examinar, é impresionante, hai dous casi desas dimensións, e volve a ter unha cornamenta que é impresionante. Mirade, outra escena sinxela, arte abstrata por aquí, non sabemos que pinta, non son computacións circulares ben feitas, e o cervo volve a estar casado, tamén é un cervo macho, podía casar unha cría, non poñerlle os cornos, poñer un macho aquí, un máis pequeno de tamaño e casarese que sería máis sinxelo. Non, sempre o macho en posición central. Isto foi descoberto despois dos incendios en 2006, o sitio chamase o Reposto, procuraré dicirlo sempre o nome, é patrimonio material que é a toponimia, e mirades que outros cervos machos, unha cornamenta extraordinaria, maior en tamaño que o que sería
na realidade, acompañada tamén con elementos abstractos ao redor que teñen algún significado. É un código que nós non damos sabido que significa, pero é un código de sinais que para eles ten significado, e os dos verbos machos están sendo cazados tamén. Isto publicou o principio de outra maneira. Isto é a Irena, en Parada, Ponte Caldelas. Volvemos cun arte abstracta, unhas liñas pouco definidas, non son as figuras claramente xeométricas, e mirades, isto vai clavar un bastón aí, están os cuartos traseiros, un cervo macho casado tamén, dalle. Isto é, xunto con Desabaxanes, o maior petrolífero de Galicia, está tamén en Ponte Caldelas, unha finca particular, chamase a Laxe do Barón. Isto é 1 metro, mirade, trasladado aí, é unha laxe de 200 e pico metros cuadrados, e no medio da laxe unha esquiniña, dalle, o que está grabado, mirades outra vez, volve a estar casado, nin ten moi significada a cornamenta para amosar que é un cervo macho, non? Dalle, ben, isto que vos digo eu, mirad, isto é 1 metro, daqui, aquí ten 2 e moi largos, mirad a perspectiva frontal, de lado casi non teríamos que mirarlle as dúas cornas, ou de outra maneira, vírallas, estilo existe para poder mirarlas, poñenlle os 2 ollos no mesmo plano, marcanlle as orelliñas, marcanlle a boca, é un cervo impresionante, non fan falta máis elemento, non é arte abstracto ao redor, non fai falta poñer máis, é casado nos cuartos traseiros, casado no pescozo. Este é o primeiro dibuixo que se publicou, pero indo de noite, como imos irosa, a xente pregunta, por que de noite? Os focos metemos pegados á parede, ao chan, provocan as sombras que vas ti movendo como queres para mirar que parte queres, e o que hai aquí non son 2 liñas calquera. Isto é o corte dunha canteira que hai. Este sitio está tamén en Ponte Caldelas, na comunidade de Monte de Cuñas, un sitio que ten un topónimo precioso, a afiada dos Begóns, era na pedra sobre a que afiaban os Begóns para importar o troxo monte. O canteiro seguramente que estuvo cortando pedra por aquí, puxo aquí ano 1850, non ia data do petrolífero, hai que darlle volta, se sigue grabando miles de anos máis tarde. A ver se miramos que é isto. Mirades aquí arriba, é un home que ten aquí o brazo, non é imaginación, e ali eu facendo un calvo ali, e ali se ven, e vamos explicar despois de muitas voltas o que é. Este é o pé, perna, corpo, aquí ten a cabeza, sai un brazo, está aguantando outra vez ese árbol que la roda pelas flechas, ou está aguantando lanzas, o que sea. Esta é unha maneira de representar na pintura levantina moi común. Está vencendo a un cervo que está a un tamaño casi natural, pero o home está marcado aí, na parte alta, dominando, dicindo que o home domina a natureza, que é a mensaxe de poder que supoñemos que se quere transmitir. Isto tampouco deixaron escrito en ningún sitio, pero despois de mirar 36 escenas de caza, mirar que sempre cervo, sempre macho, sempre home, supoñemos nunha parede inclinada, grabado como sinal de tráfico para transmitir unha mensaxe clara, supoñemos que a mensaxe é esta. Dale, son unhas hipóteses dos últimos anos. Mirades un detalle do home. Claro, aquí estiveron cortando pedra, tiveron por riba dela arco ou lanzas, ven a man, ten o corpo, esa é esta perna e a outra aquí postada pola canteira. Noutra foto posterior, o mellor víase máis a cabeza. A cabeza está aquí redondeada, son seres humanos antropomorfos moi esquemáticos, incluso danos a impresión de que está marcado, está sexual tamén aquí, sale outra espada por aí, pero bueno, iso é bastante normal. Imos acelerar un pouco. Esta é unha escena de caza máis complexa, está moi cerca de aquí, está nos Morouzos ou Morouciños no Río de Vilar, en Pedornes. Mirades que o home non se dedicou a cazar nin este, cal casou? Non está con nada, está unha especie de lazo, está esquemático tamén, afectado tamén polos incendios no 2006, escachou a pedra en varios sitios. Este é un dibuixo de Fernando Javier Costa Goberna, que fixe unha relectura, estaba publicado nos anos 20 como xesuíta polo padre Eusebio Jalai, e volveu a publicar agora ben. E cal está cazando? O cervo que está diante, o cervo que en vez de marcar o contorno o feito cunha liña esquemática, mire, unha liña que marca rabo, corpo e cabeza, a liña cérvico-dorsal. Non, este está coas pernas adiantadas para que?
a dar a impresión de que está trotando. Non hai máis elementos, máis recursos estilísticos para poder demostrarlo. Un pescozo casi axirafado, grande, non ten unha cornamenta moi pronunciada, o mellor outro tipo de cérvido, e o corpo está en negro porque non está marcada a liña por fora, está baleirado o corpo. Isto pasa en varios petroglifos aquí de Oria, sobre todo no que está o barco grabado, o noso barco está un pouco máis abaixo deste, e o home está cazando o millor exemplar desta manda que está circulando de dereita a esquerda, como debe ser. Bueno, dale, isto é un detalle do anterior. Mirad, esquemático é brazo, outro brazo, cabeza, corpo e as pernas. Mirad, está claro, se non repito, o brazo está aquí, mira se mal. Sempre os cazadores, ou case sempre, cando se representan, están facendo ostentacións das armas, están xotando, acosando a manda de cerros. Entón, podían ter os brazos plegados, ou non gravarlos, non, están con os brazos abertos, facendo sinal de dinamismo, de movimento, de dominio. Esta persona aquí, cando vayades algunha vez, está en Portugal, no farol de Montedor, unha praíña pequena que se chama Praia de Fornelos, nunha parede vertical en riba da praia, temos arte esquemática outra vez. Este tipo de arte só se dá Baiona, Oia e aquí en Portugal, e mirades, cola, corpo, cabeza, cola, corpo, cabeza, cola, corpo, cabeza, e con dúas liñas para baixo, é arte totalmente esquemática. Os que viñestes a Baiona no fronte, ali era unha liña para a cola, unha cola espesa que demostra que non é cero, que é seguramente un cabalo, liña do lombo, cabeza con orelliñas, con xinete ou sin xinete. Aquí dentro que ter un xinete con esta raya nada máis, aquí tamén é arte moi esquemática. Aquí non sabemos se é unha escena de caza, pode ser, pero non temos o individuo casado moi claro. Cal casou aquí o home? Ningún desta ensarillada daqui, que son máis pequenos, senón para demostrar que caza o exemplar máis grande, o que grabou isto diría cobrar por metro, fíxolle un pescozo larguísimo. Non está o home, está unha parte do home, unha construcción do home que é unha lanza exagerada de tamaño, mira, esa punta xa tamaño real sería así, non ten que ser así, está cazando o exemplar máis enxeiro de todos, está circulando de esquerda a dereita. Este petroglifo é un dibuixo de Fernando Jaime Costa Roberta tamén, desapareceu, estaba nunha propiedade particular, está na entrada de Rianxo, dentro de Rianxo, nunha liña que se chama Rianxiño, molestaba que fora xente ali a visitalo unha fin de semana, por lo que dixeron por ali arrendou un compresor máis unha barrena a pedra e agora non hai pedra. Bueno, como nos queda Portugal, este é moi parecido ao anterior na execución da lanza, non hai home, hai unha metáfora do home, unha parte do home, unha construcción cunha lanza, e o animal que está máis arriba, máis alto, está sendo cazado polo home. Isto está nun sitio, cando pasades Valença cara a Monzón e Mergaso, nunha freguesía que é Verdoexo, e ali pon Quinta da Barreira, e depois de Quinta da Barreira, subides ao fondo e preguntando onde está Quinta de Galegos, que foron galegos que no 36 fuxiron para Portugal e compraron ali unha quinta, na pedra de enfrente, unha pedra inclinada, esa de petróleo. Mírase moi mal de día, nos temos, se hai unha foto despois está feita de noite, a ver se mirades agora. Os cornos pequenos do cervo, patas dianteiras, patas traseiras, e mirade na lanza aquí que faz un corazón. Que esta foto está feita de día, botóse o chuveo, ou botóse unha botella de agua por riba, e brillan os riscos que graban o cervo. Bueno, vaise complexizando os elementos, non? Volvo a ver outra escena de caza, e o elemento está, vanse complicando os elementos abstratos, combinacións circulares, como decía, arte curva, arte abstrata, xeométrica, non sabemos o que quería dicir con iso. Este cervo está fuxindo, este cervo que ten os cornos que mal se miran, tocando a este elemento que hai aquí, falaremos ao final rapidamente dele. É un ídolo cilíndrico, é un aparato a tamaño natural, así, que aparece moito no sur da península, e na zona de Extremadura, ídolo cilíndrico, bueno, a veces temos ollos marcados, non aparecen en sitios que presumiblemente hai un certo culto, non sabemos cal é, ou aparece nos enterramentos, como se fora un alter ego, unha representación da persoa que está enterrada. En Galicia, a tamaño natural parecido, bueno, fora de contexto, para parecidos temos 1,5, medio que apareceu nunha mama lá en Noia, na mama do Monte Argalo, e outra que apareceu fora de contexto, tirada do monte, un camiño,
en Poio. No sur de Portugal, na zona de Andalucía, na zona de Extremadura, hai centos deles. Aquí temos gravados nos petrolíferos, pero en realidad temos pouco. Mirad logo aquí outra vez. Pernas, cabeza e brazos ostentando un arma que casi está cravando no lombo do cervo. Isto chamase o Coto do Rapadouro, está en Costobado, moi cerca do centro arqueolóxico de Campo Lameiro. Por estar descuidado completamente polas autoridades, estaba rodeado de xestas e de toxos, ardeu a xesta e o toxo. Cando a xesta e o toxo está moi achegada a pedra cada unhas temperaturas moi altas, e o que se forma é isto. Escacha a pedra, termoclastos, termo de calor e clastos ou cachos, e perdemos moita parte do petrolífero. Escachou por falta de cuidado das autoridades. Por decir que non é, pero non hai máis. Mirades, cervo ben gravado, tocando o ídolo cilíndrico que temos aquí, e o home que foi o que máis escachifou os incendios, está nesta parte de aquí, tocando o cervo, tocando o que quer pensar. Isto é moito máis complexo que o anterior, mirades que vai medrando de complexidade. Isto sorprendente que está descoberto por un grupo de traballo que se chama, un parque que se chama a Laxe da Irena. A Laxe da Irena é esta pedra. Esta liña a puntos é un muro que está sobre a laxe, e isto é un camiño polo que pasan chimpís, tractores, todo o que lle dá a prioridade. As autoridades non fan nada por desviar o camiño. Isto é como un caldo de Velasco, o Velasco ao aire libre, pisando todos os días, e no medio deste malemán, do que se chama en arte horrorback, medo a deixar aos valeiros, está prácticamente toda a pedra gravada, hasta non entendemos ben o que hai. Danos a impresión de como buscar a Wally, que Wally está aquí, mirad, está cazado. Pero non, sin embargo, non é a escena central, ni polo tamaño, ni pola posición do petrolífero, senón que son dous cervos, patas traseiras, patas dianteiras e outro cervo que están como luitando coas cordas, luitando entre eles. Isto dá a impresión de que sí que sería unha foto da natureza. Cando chega no mes de setembro de outubro, o comportamento dos cervos é a época de celo e de apareamento, hai unha manda de 10, 15, 20 femias coas crías do ano anterior, chegan os machos que viven medio independentes no medio do monte, pasan cos cabalos da groba, que chegan a época de celo, luitan entre eles, e o que ten, que está máis preparado físicamente, quedase con aquel harén para aparear. Daría unha semaninha, volve outra vez o outro, e se mira que está moi canso do apareamento, e hai outro infusión o cervo, e se pode quedarse coa manda, se non sigue o que está máis potente, máis preparado, que é ese que se grava nos nosos petrolíferos para decir que o home que o caza. O máis potente da manda, que ten os cornos máis grandes, está marcado sexualmente por potencia, por valor, como se fora un símil do guerreiro, ou supoñendo. Mirad, máis elementos novos. Unha combinación circular onde están, vos mirades atrás o que digo, onde están metidos os cuartos traseiros dun cervo. A interpretación que houve na nosa bibliografía é decir que é un cervo que está ou saindo ou entrando do máis alá. O problema é que é o máis alá, que non sabemos. O que pode ser unha representación esquemática dunha trampa de caza, como mirar despois que está máis clara, non? É que ese cervo está cazado polo home coas pernas enredadas ou caídas nesa trampa. Non lo sabemos. E aquí hai elementos novos. Está o home a pé, mirad se está armado, miradelo claro. Quen non o mira claro? Todo mirades aquí. Cabeciña, pernas así abertas, e os brazos armados. E despois hai homes da cabalo xa. Este está montado a cabalo, e este tamén. Iso está, chamase a Pedra do Pinal do Rei, é un dibuixo de APS, persoa que máis traballou pola nosa arte rupestre, Antonio de la Peña Santos, e debemos a maioría dos dibuixos que poñemos aquí, senón non poderíamos estar mirando tan claramente isto. Está moi erosionada esta pedra, está ao lado do campo de fútbol que hai ao lado dos institutos de Cangas, o María Suñé, que está ali no instituto. Bueno, pois ao lado tamén se mira moi mal. Xa fomos de noite, e buscando non hai maneira. Esta parte de aquí mirase moi mal, pero sabemos por dibuixos dos anos 70 da Antonio de la Peña que está cervo macho, bueno, está bastante claro. Ben, outra laxe impresionante, un dos millores petrolíferos de alta estrata de toda a fachada atlántica europea. Isto é 1 metro, unha laxe con 10 ou 12 metros de largo, con combinacións circulares moi ben gravadas, chamase a laxe das Rodas, está en Pontovade, na parroquia de San Xuxo de Sacos,
e a parte central da pedra está ocupada por arte abstrata e o lateral está cheo de zoomorfos, de animais que ponemos aquí como posible escena de caza, porque nos dá a impresión de que dentro desta combinación circular mirades que hai dous cervos metidos, ou están saindo do máis alá ou foron cazados por esta trampa, non sabemos. O da trampa é material, o do máis alá é espiritual e material. Imos pasar estes dous, temos o campo lameiro para mirar na chata da oa, non entramos nel, non? Mirades outro ídolo cilíndrico aquí, representado no mundo dos labirintos. Labirintos son labirintos, chamamos ser labirintos porque están sin rematar. É un intento de facerlo, non nos quixeron rematar ben, pero non entramos aquí agora, dalle esta alaxe de arrependimento. Vamos a pararnos 2 minutos neste. Volved a mirar o referente Metrio Caiolado. Esta base está nunha propiedade privada que se chama a Pedra da Beillosa, está en Santa Mariña da Fragas, na entrada de Pontevedra para Ponte Caldera, está no medio do monte, está como prácticamente todo mal sinalizado. É unha laxe que impón, que se vas de noite impón máis, é unha laxe do millón de 12 metros por 7-8 de alto. Isto tristemente na nosa bibliografía leva 40 ou 50 anos dicindo que este é unha serpe, un ofidio, mirad, porque son unhas escamas perfectas, é un ofidio de 5 metros de largo que acaba en ángulo recto aquí, é un ofidio distinto, pero o que nos propoñemos, intentaremos publicar en breve, é que o que hai aquí é un home facendo ostentación de que nos domina o mundo, de que está xotando esta manda de zoomorfos. Non vou decir cervos porque cervo está claro mirade que a cornamenta vai grande do seu corpo, está xotando, acosando esta manda de cervos. Aquí volve a ver outro home, aquí non está marcado, pero está marcado sexualmente. Hai algún cervo entrando no máis alá, mirado, ou caíndo nesta trampa, e o que nos propoñemos, porque son outros libros que hai por norte de Europa, en Noruega, outro que temos en Bayona, que miraremos non moi claro despois. O que propoñemos é que isto é un balado que está serpenteando polos outeiros, isto está feito de polas, unha especie de encanizada, para que o cervo tropece aquí e acabe caendo nesta rede ou trampa de caza. Mirad as patas dun cervo aquí. Se non mirades, decide que non, non mirades, non? Bueno, se hai as patas dun cervo aquí, na realidade mírase moi mal, están moi maltratadas a parte do petrolífero, desta manda de cervos que un cervo acaba de caer nesa trampa de caza. Non sería lógico que non houbera ninguna serpe en Galicia, houbera este monumento de 5 metros e pico en ángulo recto. Partiría un coche pasar, pero o coche de aquela non había, entón non sabemos está así. Mirad, detalles do meteorito: home, pernas, brazos armados e cabeza. Mirades que ben gravados están estes animais, non teñen unha cornamenta extraordinaria, pasa, mirades detalles deles. Poño isto aquí, mirade este animal dali, a mí non me parece un cervo, mirades que está como coa boca para arriba, sí ou non? Non, pata de atrás, pata de diante, pata de atrás de diante, parece que está como uveando como un can ou como un lobo. Digo isto para despois seguir con isto dos cans. Dalle, mirades a encanizada, que parecen escamas dunha serpe. Son paus facendo un muro perimetral contra o que va. Ali todo o resto da Península Ibérica é prácticamente un caso único no mundo. Para cazar o lobo durante centos de anos, o lobo que nos comía as ovellas, as cabras, atacaba as becerras e tal, hai trampas para cazar lobo, trampas que pode ser un simple buraco, un curral pequeno, ou pode ser unha trampa de caza de casi 3 kilómetros de paredes como hai na Serra Amarela Portugal, de 1500 metros de paredes que casi chegan a dominio aquí na Serra da Aroa, que imos mirar nun papelillo que pon aí Noite de Estrelas e Lobos, que imos mirar esa trampa de caza e reproducir unha caza do lobo como se facía aquí hai 100-200 anos. Entón, son paredes de pedra de 2 metros converxentes que converxían nun funil, converxían nun buraco. Hai destas trampas de lobo por aquí adiante musealizadas, arregladas, en Fotobalde, en Bande, hai varios sitios. Entón, pensamos que un muro que remata na trampa de caza que vos decía antes onde está enredado ese cervo. Mirad agora máis claro aquí. Bueno, entón
entón pensamos que non é unha serpe enorme, senón que é outra escena de caza monumental de 10 ou 12 por 7 de alto que se chama Pedra da Villosa. Dale, miralo máis claramente, non? Parece unha enramada, unha encanizada para que reboten aquí os animais e teñen que caer na trampa que está ali. Bueno, pasamos, iso está aí enfrente en Lañedas, iso está en Lañedas, se non nos damos conta de verdade, que ben se mira. Isto iba a pasar a variante da autovía que ven de Porto para aquí para Lañedas, bueno, a presión da feigresía, dos grupos de arqueoloxía, fixeron que se desviara un pouco a variante para poder preservar o patrimonio. Chámase a Laxe, das Chadas, Castañeiras, está aí en Lañedas aquí enfrente. Isto é ni máis ni menos, mirándolo non tronte, o millor panel de arte esquemática de toda a Península Ibérica, con 15 metros de largo, 5 de alto e a maior cantidade de zoomorfos gravados que coñecemos, de maneira totalmente esquemática, cola espesa, lombo, cabeza, patas traseiras, patas dianteiras. Isto mira pero non. Están circulando menos un que está aquí de esquerda a dereita. Hai unha figura central que non sabemos o que é unha figura abstracta, só é pasar nas escenas de caza, hai por aí un elemento no medio, é un elemento cultural, é unha trama, non o sabemos, e hai homes montados da cabala, e para tenes aquí a mire mellor o seguinte. Iso foi cando fixemos o dibuixo para os traballos que fixemos aquí de limpeza e visualización, no 2007-2008. Esta é a figura abstracta central, única en Galicia. Isto é unha estrela de 6 puntas, non hai outra en Galicia polo momento. Esta estrela que se move de esquerda a dereita ou de dereita a esquerda? Esquerda, xusto, no sentido das agullas do reloj, vale, que o medio se pode mostrar. Ao revés, bueno, o revés, esquerda a dereita, dereita a esquerda. Iso decía un tío meu pai, por ese lado, esta torada, esta vía será por aí eucalipto, pero por aquí é piñeiro. E isto igual, dereita a esquerda. Vai a esquerda a dereita, o que eu entendo, pero despois miramos. Un home, despois da figura central, o de maior porte, este cabalo de aquí, que é un cabalo de tamaño, o que está máis fortemente gravado, máis profundo e máis ancho, cun xinete no lombo, con outro xinete cos brazos abertos, que está xutando unha manda de animais, e que ningún deles ten córdonos, polo tipo de gravación damos a impresión de que son cabalos, claro. Unha cola espesa, outra cola espesa, a impresión de que son cabalos. Non o temos claro. O que sí temos claro é que é outra escena de caza, un home da cabalo, outro da cabalo, e aquí non se vai mirar, pero aquí debaixo hai un home deste tamaño, o corpo todo baleirado, que ten os pés así, non está armado na súa man dereita. Mírase moi mal, non sabemos se esta é a cabeza e este o brazo, pero non temos mellor foto ainda para poñer. Outeiro dos Lameiros, en Baiona, a 300 metros á esquerda da presa de auga que abastece Baiona. Bueno, mirad, descoberto hai 3 anos, a Pedra Xestosa, nun sitio moi ao norte, onde a arte rupestre galega faise máis escasa, ainda que de calidade. Iso está no concello de Laxe, Tocante con Vimianzo, moi no norte, xa ao norte da Costa da Morte, en unha parede completamente vertical. Miradelo home aquí, si ou non, moi esquemático, cabeza, brazo con lanza, con algo. É que está cazando a este, a este está fuxindo, escapando. Non lle poñen cornos, poden ser femias, empreñadas ou non. Está cazando o cervo máis potente que hai. Pero antes falemos daquele animal con a boca para arriba que parecía, insinuábamos que era un can. Estes pequerrichos de aquí parecen os cervos. Son cans que están axudando o home, hai máis externo, vamos a mirar máis agora, que non se decía que se conoceu este petróleo, están axudando a soltar, a rodear o macho da manta para cazalo e demostrar. É unha parede completamente vertical ao lado dunha figueira. Bueno, ao lado da iglesia do Castro de Baroña no Porto do Sol, pasamos, é moi boa, iso está no Porto do Sol tamén. Isto vou visitar nun día determinado, seguramente ao 6 de agosto, está sen poñer a data ainda. É unha escena de caza impresionante, polo ben que se conserva, con o emprazamento dominando todo o Ponte
Caldelas, desde este petrolífero miras a Serra do Galiñeiro, estamos en Ponte Caldelas, xa miraste logo? Sí ou non? Está así, ben marcado todo, está coas armas, non estén enjardadas, non estén no carcajal, está marcando, ostentando. E mirad, onde toda a banda de cervo circula de esquerda a dereita, está camiñando polo bosque, onde irrompe o home, rompe coa armonía, co equilibrio que hai na natureza, este fuxe para aquí, está lanceado, está casado, estes machos impresionantes escapan do home, que o que supoñemos que se quer decir con isto é que domina a natureza e onde está el, domina. E volvemos a ter un elemento abstracto no medio que non sabemos o que é. En Bayona era así e aquí é máis pequeno. Mirades a foto natural. Isto está, non o dixen ainda, para que non preguntar usted. Está na entrada de Ponte Caldelas, sabes a Ponte Caldelas? Pontevedra, Ponte Caldelas, a parroquia anterior a Ponte Caldelas chamase Tourón. Xa miren ali, Parque Arqueolóxico de Tourón, Parque Arqueolóxico, fan de caso de señalización, e isto, eu supoño que era no gran, a 7 da tarde, se está o día claro, cando o sol está caíndo, mírase como se está mirando aquí, esta foto é de día, é impresionante, aí vayan con zapatillas, con botella de agua fresca, porque hai unha tiradilla de casi un kilómetro, pero merece aquí. O home está aquí, de que se mire mal, cervo fuxindo para aquí, cervo casado, este cervo é así, enorme, unha profundidade de surco tremenda. Chámase o Naval de Marqués. Mirades que o cervo dá a impresión de que está casado e recasado. Non está casado os cervos pequeniños. Non están casados estes pequeniños de aquí, que dá a impresión que son as femias e as crías que andan por aquí. Está casado este bicho de aquí, este de aquí, no centro da escena. Mirade que isto é irreal, que haxa tantos cervos xuntos na natureza, tantos cervos machos potentes. É unha terxiversación da natureza, porque interesa decir, a natureza é moi forte, pero o home é máis que ela que domina. Podían poñer un lobo, un xabarín, un oso, un cabalo, poñen un cervo, porque supoñemos que un animal cultural tamén. É o máis tarde na historia de Europa, supoñemos que será. Mirad, armado o brazo de esquerdo, o dereito, a cabeciña, o corpo, as pernas escarranchadas e o resto aquí. Bueno, dale. Pasamos rapidamente, pero non tan rápido. Isto está no Porto do Sol, a base da Sartaña, explico rápido, un cabalo montado de unha maneira moi rara, e o cervo patas para arriba, supoñemos que cazado por este home, e isto non ten ninguna pinta de cervo. Parece un rabo revirichado dun canciño, cabeza, patas dianteiras, traseiras e tal, axudando o home a cazar. Bueno, dalle, está no Porto do Sol, da Sartaña, difícil de chegar. Danos a impresión que iso está dentro do Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, chamase os Cojorudos o sitio, a arte abstracta por aquí, o logotipo de Xogarza por aquí, é un cervo macho, non ten a cornamenta gravada, como teñen estes dous daqui atrás. Isto foi publicado sempre como así, o lisqueo de genitales. A mí parece que un tanque está trabando no cu, pero bueno, está trabando no cu, xotando, acosando a este cervo que está retorcido, está caindo nunha trampa. Iso que nos dá impresión, pero a interpretación era o lisqueo de genitales e ídolo placa. Sona millor, pero non é a realidade. E aquí volve a ver un cervo caindo nunha trampa e outro máis abaixo, ou caindo nunha trampa e está máis abaixo. Isto mírase moi ben tamén pola tarde, previamente, bajada na entrada no Parque Arqueolóxico de Campo Lameiro, e hai este petrolífero e o anterior, que me parece que me mirar agora, que nace dos Carballos, dalle, que é impresionante. Pero, bueno, isto non está grabado así hai 4.000 anos, aquí hai a man dun canteiro, hai 50, hai 100, hai 200, que requiteteou todo, senón, iso está feito un elemento punzante de ferro moderno, non está feito grabado con outra pedra, con estas liñas máis suaves e máis de fondo puro. Bueno, dale. Unha escena de equitación, mirade, isto volve a ser outro cervo impresionante de máis de 2 metros de envergadura, mirade que cariña, ollos no plano frontal, cornos no plano frontal, que ten en riba do lombo, 2, 3, 4, 5, 6, este cazaron e recazaron o cervo, e
é a laxe dos Carballos dentro do Parque Arqueolóxico de Campolameiro, é o petrolífero Estrela David, ten como unha corda no pescozo, pasa, miramos en dibuixo, unha foto millor, mirad de noite, que maravilla. É outra escena de casa das máis evidentes que hai, non casaron este pequeniño de aquí, ni aquel de lá, dalle a nós, mirad que detalle, mirad esas lanzas metidas no corpo, ferindo o animal, que parece estar sorrindo, está sofrindo, está morto xa, tocando arte abstracta, que algún significado importante tería, dalle, mirad un dibuixo do panel que hai ali, a nós aquí, explico rapidísimamente, danos a impresión de que hai dúas escenas de caza, unha moderna deste cervo, deste máis grande, e por debaixo hai estes cervos pequenos dunha escena anterior. Este cervo é, mirades que ten dúas lanzas no lombo, e dá a impresión de que isto é unha superposición posterior que tiveron que encaixar entre esta combinación circular e esta lanza, en vez de facer a dereita, cando estaban grabando, como o cervo era anterior, tiveron que torcela para que non machacara o cervo. Están diciendo que hai unha escena pequena anterior e unha máis grande posterior, pero bueno, quedamos dúas escenas de caza para ele, esa que explicaba en vez de medio minuto, un minuto e medio, Cova da Bruxa en Muros, isto é espectacular, tamén á tarde se mira ben, é unha pedra non moi inclinada, pero inclinada tamén. Eu non sei se esta regueira de agua que nace, que cae por aquí no inverno, cando se grabou xa estaba. Se estivera aí 4.000 anos, resulta que este fío de agua acaba de cruzar o Cazador, sempre pernas así trochadas, ostentación das armas, unha vez que xuñan nos pequenos e dixe, que mirades aquí? Unha avioneta, unha avioneta. Bueno, parece unha avioneta tamén, pasas aí. Este que animal será? É un can, o rabo limbichado, marcado, a boca aberta, está xotando unha manda tremenda de cerdos. Pero a escena non remata aquí, a metro e medio do Cazador. A escena é de amplo espectro. Mirades este reticulado. Aquí non é arte abstracta. Este reticulado ten 3 raíñas por debaixo, que son os tensores dunha trampa de caza na que está caindo este cervo macho impresionante. Mirad os tensores, dalle a foto seguinte, marcado virilmente, visualmente, está pasando o cervo. Está co pescozo retorcido de dor, de mirarse vencido polo home, caindo nunha trampa, seguramente unha rede de fibra vegetal disimulada ou entre dous carballos ou nun buraco disimulada con xestas. Está coa boca aberta de dor, está coas orellas marcadas os cervos, un cervo imponente caindo nunha trampa vencido por aquel cazador que está axudando, está cazando este centenario. Bueno, rematamos agora con dúas escenas abandonadas completamente, xa levamos animalcades, o ruido faría caso, xa arderon non sei cantas veces, xa os canteiros fixeron virguerías aquí, pero aquí tiraban lápidas co cemiterio da Lei de Rianxo, e está Embrión na baixada Praia das Cunchas, non é das máis coñecidas de Rianxo, que está na entrada de Rianxo vindo de Isorna, dalle, chámanse os Mouchos, e no medio da noite, cos focos. Mirar este cacho animal, como ten as patas de diante, adiantadas un pouquiño, non? A transmitirnos o concepto de que está trotando. Desde aí 4.000 anos non se moveu, pero o concepto que non transmitir, non sei se o das 3 rayas é para decir que a pata é entre raya e raya este volume, ou se é como un coche de Fórmula 1 para decir que hai moito movimento, pois lle 3. Por unha cousa ou por outra. Millor a primeira. Mirades algo aí. E que é algo un artista dixo que non. Un home, está clarísimo, que non se mira nada. A cabeza... Parece unha muller. Pode ser unha muller, pode ser unha muller, claro. Cabeza, brazo, perna e perna. Sexualmente non está marcado, pode ser muller. É deste tamaño. Isto descubriuse de noite hai 2 anos. Foi publicado sempre sin este ao meu lado. Dalle. Mirades o detalle da cara, que guapo é. Miradelo non, que non mira nada. O detalle de que? Da cara. Que preguntou? Mírase aquí a cabeciña. Sí. Redondinha. O brazo ten un pequeno puñal que non se mira. Corpo e rastro aquí. Dalle. No, eso é o objeto, pero está mal grabado de ter profundidade en milímetros. Está aquí en riba, está
xotando este cervo impresionante, está na parte completamente vertical da pedra, non é casual, iso se luchou de terra ata aquí, en canto limparon apareceron máis figuras, dalle, mirades o cervo que vos dixen enorme, mirade, o referente México, ten aquí como 60 centímetros, este home que acabamos de mirar. Non se este mirándolo, este non, este é a metade dele, pero bueno, que fixo dibuixo era para mirarlos, hai que procederle que mirade que se le cae outra vez, alrededor deste animal. Bueno, dalle, os mochos está na parte de abaixo, na parte de arriba, un animal impresionante, unha cornamenta impresionante, pero que nos interesa, está sendo cazado, é o que está ao lado. Vou explicar rapidamente, dalle, mirades o pescozo retorcido para atrás como no de antes. Os cojonudos estaban caindo na trampa e estaban cheirando, trabando nos cuartos traseiros. E isto que vos parece? Aí dixeron xa, son dous cans, non teñen cornos, teñen as patas curtas, a boca cara arriba, ladrando, xutando a este cervo que hai aquí. Volvemos a escena xa máis complexa, está o animal cazado, están os cans que axudaron a cazado, aquí hai home, non hai home. Aquela moza xo mirou. Aquí está a cabeza, dalle que hai fotos millores. Mirades un brazo, outro brazo da cabeza, e que se di ciervo hurtado por un antropomorfo, cervo cazado por dous cans por un antropomorfo. A ver a foto seguinte. Dalle, miradelo aí. Está así, está escarranchado, ou está pisando o cervo, ou está nunha cosa que ainda é máis importante. Está detrás do cervo. Dalle dúas fotos para atrás. Mirad, aquí hai unha perspectiva, el primeiro plano é animal máis grande, máis pequeno é unha perspectiva cun punto de fuga aquí atrás, que decían que se inventara no 300, no 400 na arte do Renacemento italiano, está inventado en Rianxo hai 4.000 anos. E así, aquí temos cousas que pasan nos especiales. Iso que está de sair está no medio dos toxos, é decir, ir para picarlos e non limparlo outra vez, son toxos así, non hai quen entre. Arte rupestre do millón que hai en Europa completamente abandonado. E mirad, o último petrolífero está reproducido a tamaño real, perfectamente reproducido dentro do centro da arte rupestre de Campo Lameiro, na parte plana, arte abstrata, arte figurada. Resulta que había un pouco de lama, un terreo húmido, pasaron por aí algúns ungulados, algúns cerros, deixaron as súas pejadas, o home grabou as pejadas dos animais, e na parte daqui, na parte inclinada, isto é unha pedra escorregadora, onde íamos menos o monte a botarse por os tobogáns, cando a Deputación non puña tobogáns un mes antes das eleccións, tiene que ir ao monte a xogar, e hai unha manda de cervos rodeada por 4 homens como este, cabeza, corpo e pernas, dalle, están cazando, isto é produto dun incendio dos anos 80 que escachou tamén a pedra, están todos os cervos cazados, pouco pero cazados, miradas aquí, ese risquiño nos cuartos traseiros, isto ainda que é pequeno, é sinxelo e o petrolífero máis complexo que hai en Galicia. Aquí está a arte abstrata, na parte plana, e as pejadas de animais, temos home aquí que non se mira, e un par deles máis que acaban na está cazando estes cervos, e na parte central hai un cervo macho impresionante, cos cuartos traseiros movidos, porque están en correcto corpo, están un pouco desplazados para transmitir dinamismo e movimento, cazado na parte traseira, e tocando cos corvos un ídolo cilíndrico, un, dous, e hai un terceiro que é máis seguida. E presidindo destas, presidindo todo un par de armas, un home, o home está aquí, así, o home así, e a arma está así. Gravar armas hai 4.000 anos significa que o que ten as armas ou tiña un exceso de produción na súa comunidade para compralas, dominaba, era máis fino, era máis preparado, era máis o que sea, chamalle cacique, chamalle como sea, ou dominaba a pirometalurgia para fundir estas armas de cobre nun primeiro momento e de bronce máis tarde. Entón, ter un arma era como ter un Dojedar, un Mercedes nos anos 60 e 70. Era presumía de quilote non calquera de segunda man, dese que viñen da Alemania, son unha mellor de medio, pero non sou, que viñen reventados.
Pois, isto igual, pero hai 4.000 anos facíamos tentación de armas metálicas moi difíciles de construir. Armas que neste tempo dos petrolíferos enterrábanse en tumbas individuais que chamamos cistas. Apareceu unha en Aquios no ano 1906, aquí en frente, en Vilanova de Cerveira, un labrego, un tal Xosé Fortes, estaba plantando de Miramillo patacas, apareceu unha tumba destas, iso ten menos de 2 metros por 60-70 de anos, un enterramento con restos de osos de aí e uns 4.000 anos. Dentro había un par de puñaliños destes e había un diadema de ouro deste tamaño que está no Museo Arqueológico de Lisboa, que impresionante, un diadema de ouro, bueno, para sentir o pelo, de fora, amortizado, perdido, tirado dentro dunha tumba do personaxe máis importante que había en Vilanova de Cerveira hai 4.000 anos. E ainda por parte ten un nome precioso, a Quinta da Auga Branca, chama de Auga Branca, chama o sitio. É concomitante no tempo, coincidente no tempo, o tempo dos petrolíferos. E rematamos xa, pasa a mirar no medio do cilíndrico, o lado de armas altamente ofensivas son alabardas, como entramos a hora delas, e pasa a mirar o cilindro cilíndrico, son as últimas fotos, mirades o mapa da península, mirades como parece que están falando con nós, que están transmitindo algo, dalle en materiais nobres, escasos, como este vecino aí do sur, da zona de Huelva, aquí sin ollos, e aquí temos, son auténticamente, son pequeniños, 20, 25, 30, 12, son oculados, as cellas, as que están marcadas, ou con esta parte de abaixo se lle chama tatuaxe facial, ou son olleiras de moi toleros, son marcas de lo que sea, aí os tedes, isto que está grabado nos petrolíferos, que nós aquí non temos, aquí están en mármore, en marfil, traído de África, ou naquela pedra translúcida ao lado dun cunco feito de mármore tamén. Isto reventou, e veu o afiador e cambiou pola porta, reventou, dalle, e mirad aí que auténtica maravilla, que parece que 4.500 anos máis tarde, é o primeiro que se descubriu no ano 17, 19, na zona de Huelva. Isto foi o arqueólogo e meteu un sachazo por aquí, outro por aquí, parece que nos está falando. Isto que hai nos nosos petrolíferos e non temos, polo momento, no registro arqueolóxico. Bueno, quen non saiba onde está o petrolífero, e de desarrollar un coche que saiba. Salimos todos agora.